Boa xente, hoxe aparezo aquí para explicar unha moción que presentamos no pleno do noso Concello. Unha moción, para que non o coñeza, consiste nunha iniciativa formal para propoñer unha decisión ou unha acción política concreta. Neste caso, nos propuxemos a remunicipalización do servizo de auga. Debido ao que o saneamento e abastecemento de auga é un dereito fundamental para calquer cidadá, consideramos esencial que a súa xestión e mantemento depende exclusivamente do noso Concello, e non se atope en mans de que mira só polos beneficios dun ben público. Ademais, esta xestión pública pode supoñer unha mellora no ciclo integral da auga a nivel social, garantindo o seu acceso universal, como tamén no apartado ambiental, limitando o seu consumo excesivo e reducindo o seu impacto. O informe realizado, debido á proposta da Esquerda Unida e ao apoio do resto de grupos no 2018, para valorar a forma máis eficiente de xestión e posteriormente iniciar os trámites da remunicipalización, amosou que a mellor forma era levar adiante unha nova licitación do servizo. Con que non estamos de acordo, entón? Pois ben, este informe foi realizado pola mesma empresa, casualmente, que puxo as condicións do contrato do servizo. De externo non ten moito daquela. Por outro lado, os investimentos que declaran diversos grupos municipais que vai realizar esta empresa proveñen dos cartos públicos investidos no litixio deste servizo de auga. Desta forma, propuxemos durante o pleno do noso Concello a paralización desta nova licitación e a elaboración dun informe independiente para valorar a forma máis eficiente de xestión e comezar así os trámites para a remunicipalización de servizo. Isto levaríase adiante creando un apartado da administración pública que xestione as infraestructuras de abastecemento e depuración de augas. O resultado da votación foi o rechazo da nosa proposta, permitindo a continuación deste modelo privatizado de xestión e abastecemento dun ben público. E vos, que pensades ao respecto? Grazas pola atención e vémonos na próxima.